Desenvolveríase no incomparable marco da Torre de Hércules, unha nova proba correspondente ao Cross Parque dos Menires, que este ano achegaríase ata a súa quinta edición. A contorna do acantilado ca Torre de Hércules e os Menires, presidindo a paisaxe, iría da man dun importante número de aletas que quixeron achegarse ata a cidade herculina para tomar parte nesta proba organizada polos clubes en Riazor Coruña, Marineda Atlético e a colaboración da Xunta de Galicia, Deputación da Coruña e Concello Herculino. Nunha mañá verdadeiramente primaveral, darían comezo as primeiras probas ás 10 horas e 30 minutos, que corresponderían á fase local do deporte escolar de campo a través, en a que os primeiros aletas en tomar a saída serían os benxamíns, para ir dando paso tanto aos alevíns e cadetes baixo unha importante participación de clubes e entidades da Coruña. Logo de terse disputado estas probas correspondentes ao deporte escolar, sería o turno para o desenvolvemento das probas que formaban parte do calendario do Cross Parque dos Menires, que aposta en estea ás 11 horas e 25 minutos de aletas as categorías xuvenil mulleres e que sobre unha distancia de 1.600 metros terían que completar un total de 2 voltas ao circuito establecido pola organización. Ás 12 horas e 10 minutos sería o turno da carreira principal da xornada que xuntaría a preto de 300 aletas desexosos de principiar os seus 8.032 metros de terreo con desniveles, que fai deste circuito fermoso en canto a vistas, pero exixente en canto a percorrido. Un dos atractivos que tiña esta proba era o de contar ca presenza de moitos atletas populares asiduos de probas en ruta, os cales quixeron tomar parte por vez primeira nesta especialidade tan importante do noso deporte. Compre salientar a importancia que dende a Federación Galega de Atletismo se lle está a outorgar a este sector, pasando a ocupar a situación de sector estratégico dentro das prioridades marcadas polos dirixentes federativos. Co pistoletazo de saída poríase en marcha esta última carreira na categoría absoluta masculina, que tería en Jacobo Gesto do clube Runby Pedro Nimo ao seu gañador. A 12 segundos chegaría o segundo clasificado, que non sería outro que Xavier Díaz do Lucus Caixa Rural Galega, ocupando a terceira posición o atleta do clube Versel Nutrición, Antonio Teijido. Estamos aquí en la carrera del Cross de los Menires, un tiempo muy bonito, he quedado campeón de la carrera hoy y nada, un circuito muy duro, que me gusta mucho los crosses y este en especial porque es de aquí en la tierra, en Coruña, y esperemos volver para el año que viene, muy buena organización y nada, felicitar a todos, darle gracias a mi entrenador Ramón Serantes, a mi pareja que ha venido hoy y siempre me anima. Un saludo y nos vemos en las carreras. Na categoría femenina, a presenza da céltica Esther Navarrete e a ausencia das grandes especialistas convertiríala a priori en clara favorita, como se acontecería, ocupando o remate nada menos que a 11ª posición da xeral. Hola, soy Esther Navarrete Santana, estoy en Coruña, he disputado el Cross de los Menires y he quedado en primera posición, he disfrutado muchísimo y bueno, qué decir, es un cross duro, pero bueno, en el que puedes disfrutar de sus vistas y de lo que es un auténtico cross. Muchas gracias, un saludo. A máis de 3 minutos chegaría Rocío Albite do Club Atletismo SAR Bermú Petroni, correspondendo a terceira praza da xeral para a atleta do Adas Iria Fernández. No resto de categorías, triunfos para os júnior Borja Castro do Club Atletismo Santiago e Ana Belén Vázquez das escolas Paula Mallobre. Na categoría promesa, o triunfo correspondería ao atleta do Comesaña Martín Regueira. Xa por último, na categoría de veteranos masculinos, as primeiras posicións serían para os atletas Javier Seoane do Clube Deportivos Muditos, Lorenzo Sánchez do Ranaguais e Saúl Gómez do Clube Hércules Termaria, así como para as tamén veteranas, todas elas do Clube Atletismo Sada, Noelia Papín, Inés Papín e Pilar Márquiz. Hola, bos días dende a Coruña, un día fantástico hoxe no Cross dos Menires, un ano máis, este ano unha mañá fantástica, nos acompañou o tempo e bueno, teño o prazer de honor de recibir o trofeo o clube con maior participación, o Clube Atletismo Sada,
con máis de 120 rapaces de todas as categorías, dende Benxamín ata cadetes. A verdad que vir a Coruña, un club pequeno, humilde como Sada, e levar este trofeo é moi satisfactorio para nós, que somos un club que estamos traballando ca canteira, con rapaces, e nos causa moita satisfacción poder levar este premio. Ademais, pois levamos incluso algún podio en todas as categorías, moi repartido, e sobre todo as categorías máis pequenos, os benxamís, onde tuvemos moitísima participación. A verdad que o circuito é unha maravilla, un marco incomparable, e a verdad que é un placer estar aquí na Coruña e recibir este premio. Esperamos repetir o ano que ven, unha vez máis, estar aquí con todos estes rapaces. En resumo, moi boa xornada de cross a presenciada na cidade herculina, con amplísimo número de atletas participantes que consolida esta proba no calendario autonómico. Shine a light on